As confrarías mariñeiras afrontan un escenario difícil, marcado pola falta de socios, baixos ingresos e problemas recentes no sector marisqueiro. Os profesionais alertan que se a situación non cambia, o futuro do sector non será moi prometedor. A situación das confrarías no municipio segue sendo complicada. O patrón maior da Pobra do Caramiñal asegura que a falta de socios e a caída nas vendas comprometen a viabilidade destas entidades, que teñen como principal función dar servizo a mariñeiros e mariscadores. As cofradías mantéñense dos socios. Se non hai socios e non hai ventas, non hai entidades. Porque a función das cofradías é dar servicio a mariñeiros e mariscadores. Non é nada, pero claro, tes un personal que ten que cobrar. Iso xenera uns gastos. E eses gastos sácanse dos ingresos, dos porcentaxes que deixa a xente. Os ingresos das confrarías proceden principalmente dos porcentaxes das vendas, que actualmente non son suficientes para cubrir os gastos. Segundo o patrón maior, a situación é preocupante e non se espera un melloramento a curto prazo. O futuro malo, bastante malo ou moi malo, Ademais, a recente presenza da toxina nos mexillóns agravou a situación, empeorando as condicións económicas do sector. O que estamos falando, diz que a can flaco tú son pulgas, e encima desa situación estar moi mal, viñeron os peches estes pola toxina, entonces agravou a situación. Non mellora, empeora. A realidade das confrarías reflicte os retos que afronta o sector marisqueiro galego: manter a actividade económica, asegurar os ingresos e garantir o futuro das entidades que dan soporte aos profesionais do mar.